Acaban de ver as continuas chuvias, asolagan boa parte da Limia e é fácil que pase porque son terras que noutrora formaban parte da antiga lagoa de Antela, un dos humidais máis importantes da Península Ibérica. Desecado aló polo 1958 para fins agrícolas. Ata os anos 60 do século pasado, esta imaxe que nos ofrecía a Limia, a lagoa de Antela, asolagaba unhas 4.000 hectáreas de terreo en 5 concellos. Home, claro que me acordo, era todo auga, bión, paxaros, vacas que andaban ali no monte. Barcas como esta facíanse imprescindible no día a día dos limiaos durante o inverno. Había moita paxarada de todas as cousas. Entón nós, cos nosos pais, levábamos nunha barca e íbamos aos ovos. E por certo que eran ben ricos. Case 70 anos despois, a importancia da lagoa faise visible aínda en construcións como esta. E arriba metíanlle o que se chama torrós. Os torrós estes collíanse na laguna, cavábanse cunha medida exacta, iguales uns cos outros. Ao longo da historia foron varios os proxectos para intentar desecar o que era un dos maiores humedais da Península Ibérica. Hasta ahora contabilízanse sobre 11 intentos de desecación, pero a investigación está sacando máis intentos. Ningún culminado, vale? O único culminado foi o do Estado franquista. En 1958, o daquela Instituto Nacional de Colonización comezaba as obras de desecación para obter terras de cultivo. Decía a xente, o día que nos quiten a veiga non vivimos. Porque claro, tamén podías ter 4 vacas como a 5, pero despois ainda viviron mellor, porque deron esas parcelas, e foi cando se compraron os tractores. Pero a desecación afectou gravemente a biodiversidade da zona, provocando a desaparición de